O Concello de Sanxenxo quere saber cantos dos seus veciños están interesados en acceder a unha vivenda pública. Por iso, do 17 de marzo ao 30 de abril, habilitarán na páxina web do Concello unha instancia para inscribirse nun rexistro de solicitantes. Día de hoxe, na Xunta de Galicia, no rexistro que ten a Xunta de Galicia, constan 33 persoas anotadas daqui de Sanxenxo. E creemos que hai moitas máis persoas e a mellor maneira, pois eso, pois é preguntarlle para que se anote, non? É o que nos gustaría que a través de ustedes, pois os veciños de Sanxenxo, pois se enteran que se ven a prensa, ven as redes sociales, de que escriban nese censo e que digan cales son as súas necesidades de vivenda, se son en réximen de aluguer ou se son en compra. Con esta información, Sanxenxo busca planificar de xeito realista a demanda a curto e medio prazo. Unha vez rematado o período de inscrición, analizarase toda a información recollida. Pode apuntarse quen queira. Ahora ben, temos que ter en conta que hai unha serie de baremos e hai uns requisitos que cumprir para que unha persona poida ser adxudicataria dunha vivenda accesible. Unha persoa que teña 3 vivendas probablemente teña unha renta que non poda ser beneficiaria dunha vivenda destas características. O que ten claro o alcalde é que Sanxenxo ten terreos municipais para atender esta demanda. Martín explicou que o PEXOM, aprobado no 2003, obriga a ceder ao Concello o 10% da edificabilidade dos solos a desenvolver. Así, o municipio tería parcelas en ata 6 solos en parroquias como Noalla, Dorrón ou Vilalonga. E o goberno local calcula que poderían acoller ata 150 vivendas públicas. Entón, faremos un estudio, a partir dese estudio, que será xa no mes de maio, queremos que antes do verán xa dicir cantas vivendas vai a facer o Concello de Sanxenxo para os próximos anos, porque, como dicía ao principio, estamos en disposición de ter suelo finalista para empezar a facer o proxecto e construir xa. Con este censo sobre a mesa, o Concello explorará as distintas posibilidades para executar estas vivendas que poderían ser impulsadas pola Xunta despois da cesión dos terreos municipais ou promovidas polo propio Concello. Iso sí, sempre seguindo os requisitos que marca a vivenda pública en Galicia.